Un dos grandes avances da relación entre os concellos e a Deputación con este post-plus é que se ven en etapas anteriores da Deputación. A Deputación tiña plans que podían ser plans de equipamentos ou de infraestructuras deportivas onde os concellos concurrían, por exemplo, se había un plan de campos de fútbol, a maioría dos concellos da provincia empezaban a facer campos de fútbol, o que ocasionaba que no futuro, ao mellor, un concello tiña campos de fútbol, pero non tiña equipos de fútbol, por tanto, era unha loucura. O post-plus non lle marca unha finalidade concreta aos concellos. O post-plus deixa que os concellos, democráticamente, as corporacións democráticamente, invistan os fondos provinciales naquelas necesidades sociales que entenden que son máis prioritarias. Por lo tanto, a finalidade dos fondos deste post-plus no ano 2017 serviu para múltiples cousas. Primeiro, para que os concellos, porque así o marca o plan, que teñen débeda con proveedores municipales, primeiro paguen a débeda aos proveedores municipales, ou os que teñen débeda financiera, pois afronten o pagamento da débeda financiera, pero os concellos que están saneados, pois utilicen eses fondos para múltiples cuestións. Por exemplo, eu creo que o post-plus, e así o analizaremos a principios de 2018, o post-plus de 2017 serviu para aumentar en un bon número de casos a obra pública municipal. Non podemos esquecer que as achegas da Deputación aos concellos representan en moitos casos máis do 80% do que os concellos levan no seu orzamento como investimentos reais. Pero tamén o post-plus serviu para evitar que sufran os servicios municipais básicos. Serviu para facer gasto social, para manter os servicios de competencia municipal e servicios urgentes para a poboación, como son os alumeados públicos ou a recollida de lixo, para manter os servicios municipais de cultura, de deporte, etc. Por lo tanto, a finalidade dos fondos pode ser moi ampla. Unha das virtualidades do POS é que realmente os concellos tamén se queren gastar grandes cantidades de dinheiro porque entenden que a súa prioridade é a prioridade cultural, o poden facer. En cambio, antes, os fondos de cultura estaban limitados a 18 ou a 36.000 euros. Agora mesmo son os propios concellos os que deciden que facer con ese diñeiro.